nostalgia de sus montes y aldeas, de los años de su infancia, bebiendo el aire de sus riberas. Llorando, brindará por los amigos que perdió sin darse cuenta. Riendo, volverá a cantar con ellos al compás de una muñeira. Cada día más linda, cada día mejor y mejor. Cada día más linda, cada día mejor y mejor. Cada día más linda, cada día mejor y mejor. Cada día más linda, cada día mejor y mejor. Bueno, pois eu primeiro de nada agradecerlle o tempo de que nos pode dedicar hoxe e bueno, o tema do día era estados anarcocapitalistas ao longo da historia e un pouco reflexionar sobre que aprendimos deles ou que podemos aprender. E que como vas facer? Vas preguntando ti cada un deles? Sí, podemos ir, se lle parece ben, podemos ir un a un, ou se se prefiere vostedes centrar en algún en concreto, como temos pouco tempo. Vamos falando, Tito. Entonces eu vou intentar tirar un pouco por aí. Podemos empezar polo Vello Oeste, ¿no? O coñecido Vello Oeste, que vai desde 1830 a 1900 aproximadamente. E bueno, que se considera por moitos un dos máis puros exemplos da historia da... Terry Anderson, un libro que se chama No tan salvaje oeste, non sei se o coñecedes, aí explica un pouco o salvaje oeste. Como sabedes, os territorios americanos, bueno, parte deles foron parte de compra a Luisiana, pero parte dela non. Entonces, eran territorios que se iban ocupando, pero non tiñen esa estatalidade, sino que eran territorios que iban ocupados por colonos e que se iban ocupando, non? Entón, aí se deron un fenómeno moi curioso, porque operábase, digamos, cunha lei que non tiña un sustento estatal. Entón, o que explica Anderson, e o que está estudado, e que a veces empeza a estudiar máis, é que institucións se levaban a cabo para resolver os problemas ali. Por exemplo, os temas de justiza, que era unha especie de justicia sin Estado, non? En que mecanismos había. Hai un que se chama Ellickson, que tamén fala, por exemplo, dos mecanismos de reparto de terras que había bueno, que ainda perviven en parte no salvaxe oeste, non? Esa que van explicando como se establecendo dereitos de propiedade, as disputas entre gandeiros e campesinos, como se iban discutindo uns cos outros, como o arame de espiño, o arame farpado, empezou a establecer dereitos de propiedade nas terras. E o que é interesante moitas veces é que, por exemplo, ainda tendo unha justicia sin Estado, as tasas de crímenes eran moito máis baixas que no resto da Unión. Porque o mito que hai do salvaxe oeste son así de pistoleros e de como se esturan todo o día peleando. Era unha sociedade bastante... Non creo que fora ordenada de todo, pero de logo máis ordenada que a metrópoli. Pensar que naqueles tempos non sei se viches unha película que se chama Gangs of New York. Sí, claro. A película era máis ou menos do tempo do salvaxe oeste e o Estado civilizado non era moito máis civilizado. Recordemos que naqueles tempos tamén os estados civilizados levaron a cabo unha guerra dunha crueldade enorme, non? E proporcionalmente das máis grandes que tuvo Estados Unidos nunca, pero foi a que máis grande, é máis grande que proporcionalmente a población que tuvo Estados Unidos nunca, non? Unha crueldade enorme. En cambio, no salvaxe este tipo de cousas non se daban. Entón, que institucións había? Por exemplo, os sistemas de xustiza. Entón, había pleitos e cada unha das partes, por exemplo, escolleu o seu xuiz, non? E a terceira parte, o terceiro xuiz, escollían entre os dous. Usaban mecanismos de exclusión. Hai exemplos tamén no salvaxe oeste, por exemplo, no ouro de California, que hubo un influxo enorme de migrantes para minar o ouro que había como en California, sobre todo na zona de San Francisco, cando ainda non era en Estado. E como se mantiña o orden ali? Curiosamente, hai varios estudos, por exemplo, sobre as policías privadas que se estableceron nese contexto. E que financiadas polos comerciantes, financiadas polos primeiros, e que mantiñan orden moi ben, moito mellor que moitas cidades do oeste. Normalmente non tiñan penas casi de prisión, nin cosa. A pena principal era a exclusión. O destierro, non? Como quen dice. Efectivamente, que a pena de libertad expulsaban a persona da comunidade o que se les mandaba, pero eran institucións privadas e moito menos violentas que as demais. Por exemplo,
sí que se aplicaba a pena de morte, como se aplicaba en todo o mundo e en todo o país, pero muitísimo menos, por exemplo, que nos estados que tiñan estatalidade, nos territorios que tiñan estatalidade, moi poucas, e por crímenes moi graves, eso sí, e con debido procedimiento. Escutando as partes era exactamente igual que noutros sitios. E se usaba moi pouco, tiña que ser un delito moi grave. ¿No? Que a violencia, comparativamente, era moi pequena. Entonces, en ese aspecto, moitas institucións que eles tiñen, podemos ver como facían eles. Sempre digo que cando estudiamos estas cosas hai que facer arqueoloxía e ver como se resolvían os conflitos entre as persoas naqueles momentos e se eran máis conflictivos ou non, porque hai ese mito e polos datos que hai parece ser que non foi así. Desde logo, sí, sempre... desde logo a violencia estaba na zona estatal, é onde hubo guerras civiles. E esas Gangs of New York, por exemplo, eso era en sitios de sí, que parece que sempre o vendemos o salvaxe como eso, como salvaxe, non? A lei da xungla e demais, e ao final, polo que parece, se nos fixamos nos datos históricos, era máis ben que encontraban ou dábanse conta de que era moito máis rentable salvar vidas e non xogar o propio pescozo, non? Adoptar estes mecanismos de asociacións, de xustiza e demais, non? Efectivamente. E, por exemplo, eran os tempos de policías privadas. As primeiras policías que hubo en Estados Unidos a nivel global non foron estatais, foron privadas, foron os famosos Pinkerton. Hai un libro que se chama Oran, está en español, que se chama Los Pinkerton, que explica como funciona a policía privada a nivel global, que chegaron a ter incluso os espías que tiña Lincoln na guerra civil eran privados, non eran espías públicos, eran espías privados, contratados nunha casa privada, e funcionaban tan ben ou mellor que os espías estatais. Seguro que mellor. No, incluso eran heroicos, chegaron a ser varios deles aforcados, que tomaban en serio o traballo, que non vendían, non? Pero hai un aspecto que apunta Santi que é moi interesante, que o de que as épocas, digamos, a estatais teñen moi mala prensa. Sempre se fala de eras oscuras, non? Sí. Ou eras negras, ou épocas de declive, ou de cosas polo estilo, non? Ou de decadencia. Sí, logo nos meteremos tamén co exemplo de Cospalla, o que se defenestrou, non? Fíxose unha campaña de propaganda no seu tempo, non? Como que era un nido de traficantes, cidade sen lei e demais, non? Acostumbra a funcionar así, sempre non sei por qué, por épocas históricas, a caída do Imperio Romano, como digo, ali hubo unha etapa da estatalidade. Nos que somos galegos sabemos que hai 100 anos casi que non se conocen os reis de Galicia, de que chegaron os lobos. Non sei, supoño igual hubo algo, desde logo moi pouca forza tiña, tal que corte non tiña porque non hai registro de quen foi. Por exemplo, pero casi nunca se fala deso. Non? Ainda lle escoitei a vostede outro día nunha entrevista tamén reciente que lle gustaría, por exemplo, vivir esa época, ¿no? Do imperio o sea, a caída do imperio romano, ¿no? Son épocas anárquicas, en efecto, son casi anárquicas. Claro. Casi anárquicas. Hai un señor que se chama Félix Rodrigo Mora, que eu admiro moito, ¿no? Ajá. Que fala moito desto de Castela, de Galicia, sin alto medieval, non? É dicir, que eran sitios sin estado, autogobernados, prácticamente. Era unha especie de salvaxe oeste da época, porque eran terras libres, digamos, entre os reinos de cristianos e os reinos musulmanes, que eran terras libres, e ocupaban colonos con cartas Puebla, e operaban tamén en ausencia de estatalidade. E é moi interesante estudar este tipo de cousas, non? E incluso facendo arqueoloxía, non sempre pregunto, e non me canso, por que hai unha muralla no Lugo? Non contra quen es? Claro. Porque se nos tempos de imperio, contra quen é? Porque os galegos daquela, o que había, vivían fora do dominio romano. Non só iban chegar ao dominio romano, senón que amenazaban o poder romano. Por eso hubo que facer unha cousa. Eso creo que Roger Collins, na historia da España medieval, tamén fala algo desto. Pero fala moi por enriba, pero sí que sería interesante rastrear como se organizaba aquela xente toda. Ajá. E o fío desta idea, precisamente, unha pregunta que tiña preparada que lle quería facer era, por exemplo, se nos vamos ao exemplo de Somalia, non correríamos o riesgo, por exemplo, nunha sociedade ANCAP precisamente, de que en lugar de ter esa ansiada liberdade de comunidades políticas e tal, o que se acabe facendo son, digamos, grupos de poder ou mini-estados, non? Cos señores da guerra. A ver, o tema de Somalia puso de moda un economista austriaco que se chama Peter Lissum. Sí.
entre outros, non? Cando falan, escribe un artigo, me parece que se chama Mellor sin Estado, non? O caso de Somalia. Sí, Somalia, despois da ditadura de Sidi Barre, me parece que se chamaba, que foi unha ditadura comunista, como implosionou. E algunhas zonas, como a de Somaliland, ou Punte, ou outras así, pues quedamos, digamos, sin Estado central. Foron sustituídas por tribunais de xuíces ou pola Sharia ou por zonas dese estilo. O mío, claro, eso non é moi ideal. Desde logo, quedaron fragmentadas en microestados, moitas delas, efectivamente, non sei se é unha constitución de anarquía. Pero, bueno, digamos que non houve un Estado central. Se autoorganizaba cada tribu e se organizaba basicamente, dentro deles, por criterios religiosos ou por criterios tradicionais, digamos, non? O sea, non había un aparato estatal que puxera, como nos tempos de Barré, que puxera, digamos, que centralizara as decisións. Vale, aí está o debate. Sí, obviamente non é un modelo ideal, nadie de nós que debe vivir nunha anarquía. Sí. Ahora ben, comparemos cos veciños. Por exemplo, en Eritrea hai un Estado e ben Estado. Están mellor que en Somalia. En Eritrea prácticamente a esclavitud é estatal, no sentido de que a xente ten que facer casi un servizo militar de 20 anos. E un sistema totalmente arbitrario, que as poblacións están totalmente sometidas ao goberno. Eritrea é un país pouco estudiado polos... Cando falamos de lo malo que é Somalia, non decimos, en cambio, non estudiamos lo buena que Eritrea, non? Sí, ou Etiopía. Claro, que tens que compararla cos veciños, non con Luxemburgo. Tens que compararla cos veciños que ten, que son Djibouti, que son Etiopía, e Kenia e Eritrea, en parte, non? Como ves, Etiopía está en plena guerra ahora, é dicir, o Estado será moi bo, pero están en guerra coa provincia de Tigray, están en lío continuo. É dicir, que o Estado tampouco trae la paz, necesariamente, non? Claro. E de logo Eritrea sigue en guerra máis ou menos con el. Eritrea debe ser dos estados máis tiránicos do mundo, non? En Somalia, vale, pois sí, non é o ideal, están residuos por un así, pero en moitos aspectos desenvolverse, por exemplo, en telecomunicacións chegaron a ter as telecomunicacións mellores de África. Sí, é un exemplo dos que máis me chamaba a atención a min, e non só eso, senón tamén creo que as carreteras se poñía, creo que Lison, non? O mencionaba, non? Sí. Que por exemplo, pois sí que é certo que as carreteras non eran reconstruídas pola iniciativa privada, pero, sin embargo, a parte das carreteras que estaba controlada por ese Estado, ou ese pequeno Estado que sí que estaba, sí recolectaban tributos, pero tampouco as mantiñan, nin as melloraban, co cual o resultado era o mismo, pero unha sin que a xente teña que costealo e outra costeando encima coas costealo e levalo, claro. Obviamente que non é exemplo. Técnicamente, eso pode eliminarse. Non sei ahora xa como está, porque hubo unha especie tamén de movimento de centralización, pero creo que aí sigue en boa medida están. É unha especie de critarquía. Un goberno de suíces. Non? É un goberno de... que, en certa forma, era algo semellante como eran as taifas. As taifas tamén eran casi anárquicas. As taifas tamén teñen moi mala prensa. Eu lembro ler a Rudolf Rocker, que é un anarquista americano, un anarquista de esquerda americano, en Xurbo Nacionalismo e Cultura, que falaba ben das taifas. E como poden falar ben das taifas, xa non sempre nos contaron que as taifas aquí eran un desastre. Pois falaba ben, e efectivamente, ti lees, por exemplo, xa historiadores recientes como Guichard, non? E dicen que as taifas económicamente eran super prósperas, tiñan mellor o famoso dinar del Rei Lobo de Murcia, non? O Murcia ou Almería, todas as taifas eran super comerciales, eran super prósperas económicamente e operaban en ausencia de estatalidade, cosa que rara vez non nos conta. Simplemente era un goberno de suíces tamén, era unha especie de estado semellante que estaban gobernados pola Sharia ou pola lei islámica, pero dunha forma moi laxa e funcionaba moi ben, pero todos os desenvolvementos culturales, etcétera, que se deron naquela época son espectaculares, non? Todos os poetas, esta cosa así. Hai unha novela das taifas, como se chama? El puente de Alcántara, que se chama Frank Baer, é unha novela que me gusta as novelas, que é a gran novela das taifas, pois narra así o reino de Sevilla, o reino de Badajoz, como tiña súas cosas, pequeniños que prosperaban en casi en ausencia de Estado. Pero eso rara vez se conoce. Digo que é algo semellante, debe ser algo semellante, con diferencia no tempo, o que debe ser Somalia ahora. Ahora, tampouco é o ideal, claro. Pero tampouco é ideal vivir en un país da zona, Home, claro. Que Etiopía... Sí, que você decía, hai que comparar peras con peras e manzadas con... Claro, pero que Etiopía tendo Estado tampouco é unha maravilla, E sobre todo Eritrea tampouco é ninguna maravilla, e tienen Estado, que non debía ser... Tendo Estado tiene que ser la gloria, la paz e el orden universal, non? E veñen da historia reciente da que veñen. E veñen da historia dun régimen marxista, claro. Exacto. Sí.
Poñendo outro exemplo, por exemplo, que quizás se poida tamén relacionar coa critarquía sería Islandia, non? Según teño entendido. A verdade é que eu personalmente Islandia non e a Irlanda medieval, non? Que eran réximenes de tamén bueno, que tiña xustiza sin Estado, digamos que non tiñamos Estado centralizado. Ajá. Que funcionaban máis ou menos por cosas. Sempre me chamou a atención de Islandia e deste tipo de reinos, que se organizaban bastante ben. E despois como organizaban incluso sistemas de xustiza. Permitían a venta de dereitos. É dicir, o problema da xustiza é eu discuto co señor Mariño e llegan un pleito. O señor Mariño me ten que pagar unha prestación ou me ten que dar unha indemnización. O señor Mariño se nega. E o señor Mariño é máis fuerte que a mí. Entón, como lle podo obligar eu ao señor Mariño a que me cumpla? Pues simplemente, pois lle vendo o meu dereito a Santi. E Santi que ten unha organización e xa é un home tal, se encarga de cobrarla. Ajá. Solucionaba o problema del débil, non? Do débil que ten un dereito pero que non é capaz de facelo cumprir frente ao forte. Pois pódese vender ese dereito a unha persona xa encargada, unha persona fuerte que se encarga ela de facer cumprir claro, o dereito. Que sea o garante, non? Que sea o garante, claro. Obviamente sacache un descuento, pero se encarga de facelo cumplir. Hai mecanismos, entón sempre me chamou moito a atención eso, non? E claro, que eran sistemas de Islandia fala moito, gustaña moito de David Friedman tamén nos primeiros números do Journal of Libertarian Studies hai traballos sobre eso, sobre como funcionaban as sociedades islandesas, e creo que en Justicia sin Estado de Menso tamén fala moito deso. En todo caso, os xefes eran unha especie de nobles, non eran, é máis como un patriarca, no senso de que é unha persona de respeto, pero non unha persona que teña poder. Que incluso nas sociedades que hai personas con autoridade, non con poder, con autoridade, que son respetadas polo seu conocimiento, pola súa forma de vida, pola súa ponderación a tomar decisións, e son as personas que toman as decisións. Eso non quere decir que teñan poder, simplemente son personas respetadas pola que é todo o contrario ao que temos nos sistemas políticos modernos, non? Que temos o poder, pero non temos autoridade. Efectivamente, unha persona que manda porque ten o puesto, pero ainda que non sea respetada, ainda que sepamos, por exemplo, pode ser un corrupto, temos que acatar súas normas. Non, aí está a cuestión. Correcto. Poderías asimilar esa figura do patriarca ou do xuiz aos antiguos, por exemplo, nos mundos vikingos, a eses sabios, non? Ou eses... Sí, bueno, teñen moitas formas, pero vamos a ver, unha cosa que hai que ter clara. O Estado é reciente na historia humana. Reciente en términos proporcionais, non en tempo. Decir, a maior parte da historia humana foi sin Estado. E a maior parte do territorio humano foi sin Estado. O Estado parece que se naceu todo a la vez e que sempre hubo Estados desde os tempos dos gorilas, non? Non. Está datado. Aparecen en algúns sitios concretos. James Scott dice, bote a culpa ao cereal, o grano, non? O trigo... millo, arroz, que son culpa deles hai estados, non? Frente ás boas as boas anarquistas cebolas e patatas e todo tipo de tubérculos que son contra o estado, non? E as cenorias. Non? Pues eso é unha pues aparecen algúns sitios concretos, vales, encapsulados, que aí aparecen e desaparecen, que moitos estados quedaron desapareceron. Sempre topamos ruínas de cousas así polo estilo, sobre todo en Latinoamérica, topamos en Tikal, estados que realmente se desvaneceron no aire, quedaron en nada. E eran sitios concretos que tiñan unha temporada e o resto da poboación mundial seguía vivindo como viviu sempre. Só no século XIX se estende ese modelo, e por imitación. E ainda así hai zonas na Terra que, ainda que formalmente son de estados, o estado non chega. Non ten dominio neles. Por exemplo, si nos vamos ao tempo presente, non? A hoxe en día, cal sería o mellor exemplo ou o que vostede lle ten máis cariño ou en que zona, en que lugar lle gustaría vivir hoxe en día? A mí en Galicia, non en Galicia así. Como era antes, por exemplo, Elías de Tejada, se tes con Elías de Tejada, el gallego como buen plugo celta non conoceu o Estado, non? É un ancao galego que chamase Seldas. Demostra moi ben coa arquitectura que os castros e así non tiñen estrutura de dominio, o sea, non tiñen a estrutura típica dun sitio que ten un castillo que domine, no que a arquitectura galega en boa parte está na máis antigua, se nota que non había un lugar central, que non había un aparato de dominio naqueles sitios, non?
Entón, claro, sería unha Galicia así sin Estado moderna, non? Eso sería o ideal. Dos mundos reales, así como un modelo, a mí o que máis me gusta é chiste. Por qué? Porque non é unha anarquía, pero se asemella bastante. Para min, é moi descentralizada, non? A verdade, se ti tes dereito de secesión, eso é como ter anarquía. Claro. A efectos prácticos? A efectos prácticos, sí. O que chaman os americanos a nulificación. Se ti non estás obligado a cumplir eso o tiñen algúns dereitos de Estados Unidos, algúns estados de Estados Unidos nos tempos de antes da guerra de secesión. Que un estado podía negarse a acatar unhas órdenes que viñeran do goberno central se non lle conviña, ou entendía que non estaba ben. Eso tamén equivale, de certa forma, non a anarquía, pero sí a unha forma de decir que non teño por que acatar unhas normas. Pero se ti tes dereitos de secesión, os estados empezan a transformarse en entidades voluntarias. Entón xa non son estados. Xa son outra cousa. Entonces, claro, é máis case como unha iniciativa popular, non? Claro, non, a ver, se me explico. A ver, que vivas en anarquía non quer dizer que vivas aillado nun átomo, ti solo, claro. Así. Tens que vivir nunha comunidade e tens que organizar algúns servizos, non? Sí, a diferencia está na voluntariedade. Claro, entón, en Liechtenstein ten cada un dos concellos que o compoñen ten dereito de secesión. Estamos falando que Liechtenstein debe ter 60.000 habitantes ou 70.000 habitantes, cada un dos concellos debe ter 2 ou 3.000. 4.000 ou 5.000, dependendo do grande que sea o Baduz, igual é máis grande, pero bueno, quer dizer, que a idea é esa. Eu, concello, non me gusta a norma que me ven de arriba, podo desobedecela e marcharme por miña conta. Entonces, se estou aí é porque quero. Porque nun estado tan pequeno, nestes microestados, a diferencia entre anarquía e non anarquía é moi tenue. Porque o goberno está tan próximo que digamos que non pode exercer o poder de forma efectiva. Porque non ten medio de exercer o poder de forma efectiva. Está demasiado próximo. Claro. E a influencia da xente é moi grande sobre o gobernante, porque o gobernante o ves pola rúa, o ves na tenda, ou o ves todos os días. Claro, sempre é o que dicimos, se un alcalde obra mal, sempre o podes atopar na taberna, non? Claro, non, ten influencia, además non tampouco temos medios de coerción moi potentes para impoñarse sobre o resto da poboación, sobre todo se é voluntario que te podes marchar de ali, entonces se diferencia moi pouco deso. E además a administración a escala pequena influye. Un estado dese estilo nunca vai querer ter un portaavións, nin vai querer dominar os mares. É un exemplo, non? Neste caso non que non ten mar, non? Pero non vai querer dominar a cosa porque sabe onde está, sabe que ten que abrir o seu comercio, porque non pode ter as cousas que ten, sabe que ten que tolerar a migración, que é o movimento de personas, porque non vai ter as presas ali naquele sitio. Entonces, eso que explica Mises, por exemplo, o liberalismo, non? Sobre a importancia da escala dos estados. Entón, é moi importante eso. Entón, como modelo, de feito, hai un filósofo que se chama Wemer, que plantea que unha asociación anarquista venía destes microestados que, digamos, que se desfixeran do pouco estado que teñen e que seguiran funcionando igual. Porque a diferencia ali entre ter estado e non ter é moi pequena. E que veían que podían funcionar solos, basicamente, e que eso servira de imitación a outros. Eso sería unha idea. Como unha especie de pequena semente, non? De ver que eso funciona, que se pode estudar. E se faría a través de mecanismos de asociación voluntaria, de secesión ou de libre determinación deste estilo. Cal poderíamos decir que para vostede sería a unidade mínima de comunidade política nese arquipélago ANCAP? É que non hai. Non habería un mínimo, non? Podría ser unha sola persona incluso. Non hai, estás aberto ao mundo, ao comercio, e ti podes obtener todo tipo de bienes comprando, non necesitas unha unidade mínima. Sí, ou te asocias ou non te asocias, incluso, non? Ti podes vivir nunha comunidade de 100 personas comprando e vender. Pero ademais é outra cousa, que é unha cousa que rara vez se ven. Cuanto máis desintegrado políticamente, máis integrado estás noutras cousas. É dicir, se eu teño unha comuna, mira que no mundo debe haber estados con, non sei, qual é o mínimo, debe haber, creo que non sei, Palau, ou así que ten uns poucos miles de habitantes, non? Debe ser o San Quitan Nevis, unha cousa desas así. Pero ti tes un microestado de miles de habitantes, ti non podes querer ter unha moneda para ti solo. Tens que ter unha moneda mundial. Al final acabarías collendo ouro ou uns discos bitcoins, pero bueno, acabarías tendo unha moneda mundial, acabarías tendo unha lingua mundial. Acabas sendo integrado. Efectivamente, empúrrate precisamente a... Claro, tes unha lingua de uso cotidiano, como era globalismo, non? Tes unha lingua de uso cotidiano e para as túas cousas, para o día a día, e despois para a cultura, e así, pues, tes linguas universais. Claro. Por eso os países pequenos, os microestados todos dominan o inglés, en cambio os macroestados non. Sí, porque non lles queda outra. Se queren ler
libros universitarios, así tiñen que aprender unha lingua universal. Pero ao final están máis globalizados os que teñen linguas medianas. Efectivamente, sí, sempre pasa. Claro, pois o digo. Non? E o diñeiro, dice quen dice eso dice a lei, dice moitas outras cousas. Efectivamente. Bueno, seguindo un pouco entonces co tema de presente, sobre todo futuro, que lle parecen a vostede estas iniciativas basadas precisamente neso, non? No inglés, como dicía Michio Kaku, que é o primeiro exemplo de lingua de civilización nivel 1 e tal, ou por exemplo, no tema monetario Bitcoin ou outras o inglés non ten moita forza, pero tampouco é así, porque sigue habendo diferencias. Eu sei inglés, pero non sei inglés como un inglés. Sí, bueno, poderíamos discutir que todavía non estamos aí de 100%. Te colocan en certa simetría. Entón, ao final, sempre é resistente. Mas, pois, o inglés como pode ser o chino, que as linguas de cultura evoluíron co tempo, Foi o latín, no seu momento foi o francés que tiña todo puro. O inglés, de feito, estuvo a punto de desaparecer, non sei se sabe. Chegou a ter só 4 millóns de falantes no século XVI, e estaba moi amenazado polo resto. Despois, fixo colonias, e colonias resulta que salieron ricas, e foi como colleu forza, non? Pero estuvo a punto de desaparecer, en unha época que dominaban a Europa, para a diplomacia todo era o francés, e agora está sendo sustituído, pero ninguén dice que non pode ser o chino no futuro ou cualquier outra lingua. Perfectamente podría ser. E o Bitcoin, pero bueno, un pouco... o Bitcoin está ben para unha especie de imitación do ouro. De feito, é un patrón ouro, pero únicamente basado na enerxía e no convenio. Claro, pero a arquitectura teórica é a arquitectura do ouro. Efectivamente. Entón, como os aspectos, xa tuvemos exemplo na antigüedade de moneda mundial. Si, o problema que ten, creo que máis ben pois que o ouro non se pode perder e os bitcoins si se están perdendo unha parte deles, non? Por olvido de claves e tal, pero bueno, ese sería outro debate. Como temos pouco tempo, xa para acabar ao mellor, que lle parecen neste sentido iniciativas destas como Free State Project en New Hampshire, creo que é, o de Liberstad, todas estas... Sí, están ben, Liberland, por exemplo, Liberland como Cospalla, como o Couto Misto, que nós como galegos temos que conocer, que era a nosa Cospalla, o territorio que non se conoces. Cal? Couto Misto. Pois non, mira, interesante, xa temos un novo dato. Non ten tanta fama como Cospalla, pero foi algo semellante. Era un territorio que había entre Galicia e Portugal, en Ourense, que quedou tamén en terra de nadie. E que durou hasta o século XIX. E funcionaba tamén, estuve lendo, unha forma semellante de Cospalla, sin ser, e se usaba tamén por contrabandistas, e se usaba, por exemplo, para fuxir do servicio militar, porque era unha terra de ninguén. E eso existiu moito tempo. Pero tiña códigos de justiza tamén de privados. Por exemplo, te podías deter a unha persona que no teu muillo. Non está escrito. Iso me contou un que conoces. Tiñas unha casa, prendías ao delincuente, e despois viñen uns homes de respeto e xulgaban o caso. Non facía falta unha prisión aceptada, prendías ti na tua casa. Ou nalgún sitio que puderas. No caso de un delito flagrante, non? Entón, tiña un montón de cosas, e era usado tamén por contrabandistas e para fuxir e cosas por estilo, e acabaron con el. Pero ainda quedan restos. Porque foi bastante tamén como 1800, como Cospalla, 1800 e pico. Hai algún libro sobre el, un par deles. Eu coñezo o exemplo reciente de Benposta, non? En Ourense, pero que o que pasa que me parece que non tiña nada de iniciativa privada, sino todo o contrario, non? Bueno, te refiro que era unha terra de ninguén, tamén derivada dun mal diseño dos mapas, que non se sabía moi ben de quen era. Entre ríos ou cosas así, non? Era un territorio pequeno, pero ahora está repartido. Creo que mitad Galicia, mitad Portugal, unha cousa así de... Pero ahora xa é estatalizado, pero no seu momento era como Cospalla. Interesante. Digo que se queredes buscar arqueoloxía non tens que ir moi longe. Sí, a verdad que non temos que ir hasta Italia. No. Por eso me gusta que estudiar de seu país, porque no país hai moitas institucións deste estilo. Moi bien, pois eu penso que estuvo moi interesante, podémoslo deixar aquí, para non tomarlle moito máis tempo. Pois xa nos veremos máis veces. Agora cando fagamos un asuntazo, se coincido con vos. Vale, pois sería un placer. Non temos de vez en cuando. Ahora coa pandemia non facemos, de vez en cuando tínhamos algún asuntanzo, así, tínhamos alguna comida, algunhas charlas, así, sobre todo en Santiago, que está no centro do país. Pois... Non, vides. Así vos conocedos os que temos nós tamén, así para que teñas para falar. Vale. Bueno, pois un placer veros.
Y hasta el Igualmente, próximo. señor Bastos, muchas gracias. Vale, pues muchísimas gracias. Gracias a vos. Un saludiño. Chao, Chao, chao. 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 Este pandeiro que toco, este pandeiro que toco, por moito que repenique. Non teñas medo que rompa, non teñas medo que rompa, que de coiro de cacique. Beber na Coruña, que bonito é, andar de parranda e dormir de pé, e dormir de pé, e dormir de pé. Beber na Coruña, que bonito é. Cando se emborracha un rico, cando se emborracha un rico, que gracioso está os señores. Cando se emborracha un probes, cando se emborracha un probe, todos se chaman borrachón, Andar polo mundo, que bonito é, andar de parranda e dormir de pé, e dormir de pé, e dormir de pé. Andar polo mundo, que bonito é. Dáleme un anaco de pan e outro de viño. Dáleme un anaco de pan e outro de viño. Así falaban cando pasaban, así falaban cando pasaban os irmandeños. Así falaban cando pasaban os irmandeños, os irmandeños. Andar polo mundo, que bonito é. Andar polo mundo, que bonito é. Andar polo mundo e dormir de pé. Andar polo mundo, que bonito que é. Esa chave do picadeiro, esa chave do picadeiro, esa chave do picadeiro. Onde cara yo vou eu, onde cara yo vou eu, se xa non teño diñeiro. Andar polo mundo, que bonito é, andar de parranda e dormir de pé, e dormir de pé, e dormir de pé. Andar polo mundo, que bonito é, que bonito é, que bonito é. Andar polo mundo, que bonito é, que bonito é, que bonito é. Andar polo mundo, que bonito é, andar polo mundo, que bonito é. Andar de parranda e dormir de pé, e dormir de pé, e dormir de pé. Andar polo mundo. Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. Sí, zurdos hijos de puta, tiemblen. La libertad avanza. ¡Viva la libertad, carajo! ¡Vamos!